Pois dentro do proxecto do laboratorio, eu encárome da parte de análisis de solos. Realizamos un mostreo intensivo nas diferentes comunidades que forman parte do proxecto para ver o estado que estaban esos solos, o estado nutricional, tanto de materia orgánica como de outros nutrientes, pero tamén medimos actividades biolóxicas, tales como a respiración ou unha actividade enzimática. Fixemos un mostreo de un total de 143 solos ao largo de toda a área que embarca o proxecto. Eu son responsable un pouco de coordinar estes mostreos e de facer os análisis aquí nos laboratorios do campus de Lugo. A parte da que eu me encargo sería a parte de elaborar unha liña base de carbono nos montes veciñais do Mancomún cos que estamos colaborando. A liña base de carbono é a que nos permite saber cal é o que temos agora mesmo en canto a carbono, é dicir, a fixación que existe a día de hoxe de carbono cos montes tal e como os temos. Desde unha visión de xestión forestal mellorada, podemos facer, como vos comentaba antes, unha evolución desa liña base ao longo do tempo e a partir de aí propoñer unha xestión mellorada para que se aumente esa fixación de carbono. Entón sería o que ven sendo o que temos a día de hoxe en canto a toneladas por hectárea ou toneladas totais de fixación de carbono nun monte. Poderíase ver a evolución ao longo dos anos e propoñer xestións de mellora para que esa fixación aumente. A calidade de estación dun monte fai referencia á aptitude dese monte para que creza unha especie mellor ou peor. Por iso é tan importante tamén facer unha comparativa entre eles para saber se un monte é mellor ou outro para esa especie concreta, que sería o que se ve aquí nesta gráfica, que como se pode ver, en este caso, pois, Leiro retén moitísimo máis carbono que Campelo, por exemplo. Sería unha maneira de comparar. Pois estes mostreos facémolo porque queremos saber en que estado están estes solos. Sabemos que estes solos, a metade deles, sufriron incendios no 2019. Entonces, queremos ver como están a nivel nutritivo, a nivel biolóxico. E por que facemos isto? Pois que queremos saber, por exemplo, se pode fixar máis carbono, se non, tamén se nós podemos facer algo para mellorar a calidade deste solo, porque un solo sano implica un monte sano e iso sería importante para o medio ambiente, para, por exemplo, se queremos ter un solo productivo ou un solo no que os comuneiros poidan ter beneficios, necesitamos que estea eso, que a base é o solo. Temos que o solo estea sano e que estea ben desenrolado. Entón, nós o que facemos é un primeiro análise de toda a zona para saber como está, o que diríamos o estado do arte, non? Para ver que condicións ten e unha vez que o sabemos, podemos propor medidas de como melloralo. Agora mesmo desarrollamos unha parcela experimental nunha parcela da comunidade de Montes de Leiro. En esta finca, o que fixeron a comunidade de Montes de Leiro foi unha plantación de castiñeiros. Entón, nós decidimos, para intentar mellorar estas propiedades que comentaba de baixo pH, de alta disponibilidade de aluminio, para intentar sobre todo aumentar o pH, aumentar a cantidade de materia orgánica, pois decidimos añadir enmendas para intentar mellorar estas características deste solo. Entón, o que fixemos foi unha zona onde añadimos diferentes enmendas feitas con esterco de cabra procedentes das comunidades dali da zona, con conchas de mexilón e con restos de algas, o sea, todos subproductos, digamos, da zona de influencia do proxecto. E añadímos tanto por separado como mezcladas en distintas proporcións para ver se favorecerían as propiedades do solo, porque sí que se sabe que cando tingades unha enmenda a un solo,
en xeral mellóralo. Isto está moi estudado, por exemplo, en solos agrícolas, non? Todo o mundo sabe que se añaden en calantes, que se añaden fertilizantes para mellorar as propiedades. Pero en solos forestais sí que non é tan común engadir cousas. Sí, cando está unha plantación, se añaden fertilizantes, pero pouco máis. Entón, a nosa idea é ver se con subprodutos da zona se poderíamos mellorar esas propiedades. Que a nosa intención é ver se poderíamos chegar a substituir un fertilizante inorgánico.